A reincorporación presencial de moitos traballadores que traerá consigo o fin do estado de alarma suporá tamén un problema para as familias á hora de conciliar. Dende a Marea Cidade de Noia propoñen a posta en marcha de campamentos de verán para os nenos, con grupos reducidos e horarios flexibles. Nós o que propoñemos é unhas actividades con grupos reducidos que podría ser nos locais sociais das parroquias, por non ter máis en contacto os rapaces que no seu núcleo de proximidade, pero tamén creemos que pode ser extensivo a todo o concello. Estas alternativas de ocio para a tempada estival supoñen tan só o primeiro paso dun plan integral que propoñen durante todo o ano. Creemos que Noia necesita ese plan municipal, hai unha moción aprobada tamén a instancias nosa do Grupo Municipal da Marea Cidade de Noia e, polo tanto, o que queremos é que se faga cumplir ese dote partida orzamentaria suficiente para establecer este plan de conciliación. De momento, somos prácticamente o único concello de toda a comarca que non plantexa ninguna medida no eido da conciliación e nós consideramos importantísimo para que se poida desenvolver unha familia en Noia que haxa proxectos conciliadores na vila. Ademais de facilitar a conciliación, dende a Marea destacan o beneficioso de promover estas actividades para favorecer a socialización dos máis pequenos tras a longa etapa de confinamento.